Pero hoxe temos que coñecer a historia de Marga, que é unha das pioneiras do fútbol feminino no seu concello. Ela comezou só con 12 aniños a xogar ao fútbol, ademais, Adri, nun momento no que as competicións femininas pois apenas existían. Con 16 anos probou sorte no Celta, estivo xogando ata máis alá dos 50 anos. Hoxe en día é a presidenta do Tomiño Fútbol Club feminino e hoxe queremos rendirlle esta homenaxe. Marga comezou a xogar cando non había ligas nin espazos para elas. Foi capitá, foi pioneira e foi exemplo. E aínda hoxe o fútbol segue sendo o motor da súa vida, porque hai paixóns que nunca se retiran. Recuerdo de pequeñita jugar en el cole con los niños siempre en los recreos, jugaba y era una más allí jugando. Luego ya cuando tenía pues 12 años mi padre me llevó a jugar, era de Goián, y allí había un equipo de fútbol femenino. Yo tendría 12, 13 años, entrenábamos contra niños y así nos hacíamos más fuertes. Entre 16 y 18, sí. Juego en el Celta, tenía pases para ir a ver todos los partidos del Celta que quisiera. Fútbol femenino cambió mucho desde mi época a ahora. Antes los campos eran de tierra, de charcos. Sobre todo hay muchos cambios en la forma de entrenar, en los entrenamientos. Los entrenadores que hay ahora actualmente, la gente está preparada. Antes entrenaba pues el padre de alguien, 4 o 5 vueltas alrededor del campo y venga, partidito. Ahora no, ahora los entrenamientos eso cambió totalmente, es abismal. Desde pequeñitas ya como les enseñan con trabajos, programas de tecnificación. Aquí se creó un equipo femenino, se empezó a hablar, bueno, aquí fue todo a raíz de una chica que se llama Jessie, que le gustaba mucho jugar al fútbol, y a partir de ahí, bueno, pues juntó un grupo de jugadoras, tal, empezaron a pensar la posibilidad de crear un equipo femenino aquí en Tomiño. Se enteraron de que yo había estado en el Celta, que había jugado y tal, y hablaron conmigo para que ayudaran el proyecto, y así fue como empezó todo. Toda a súa traxectoria no fútbol paréceme impresionante. Llegar en estos años, que tampoco son tantos si lo comparas, ¿no, con un proyecto así, llegar a tercera nacional como tenemos el equipo senior ahora, pues es emocionante. Gracias por todo, Marga como xa sabes, desde o primeiro momento foste unha nai para min, así que moitas grazas. Marga, oxalá poder xogar contigo nalgún momento, como xogaron as miñas compañeiras, e que volvas a xogar un pouquiño con nós. Ela está aí nos momentos que máis a necesitamos, sempre nos recorda as cousas que temos que facer na clube e máis é un emblema do equipo, xa que empezou como xogadora e agora é a presidenta da clube, estamos moi agradecidas. Quédanos moito, moito, moito e seguir avanzando como persoas como Marga, podemos seguir facelo. Se ela tuvera as oportunidades que hai hoxe en día, creo que non estaría en Tomiño, estaría máis arriba, porque, xa te digo, era moi boa xogadora. Grazas, Marga, querémoste. A Marga o fútbol deulle moito e ela aínda está a devolverllo. Para sempre queda o seu legado, que non só está nos goles que marcou, senón nas portas que abriu. Que grande Marga, que gran referente para todas esas rapazas, para tantas e tantas xeracións. Un picazo para ela e un auténtico exemplo, dende logo.